ordinario, último mes de febreiro, na seguinte semana o pleno ordinario correspondente ao primeiro dos plenos. Cando non se quere, pois ir ao fondo dos asuntos, tamén moitas veces o mellor é centrarse nas formas e, ademais, isto é propio de quen ten poucos argumentos. Pero, ben, nos estamos tranquilos e confiados nas cuestións formais porque, insisto, nos nunca damos un paso en esta Cámara ou non apoiamos a tramitación de nada que non se xa conforme ao que marca o regulamento da Cámara e, por suposto, a interpretación que fan os técnicos da casa, que son os que teñen ao final o criterio técnico para establecer o que é correcto ou non de acordo con ese regulamento. Ben, en no seu conxunto, nos entendemos como razoable esta proposta, que, insisto, das que menos afectan as condicións de traballo dos empregados públicos de todas as comunidades autónomas, que en moitos casos o único que implican é unha equiparación á situación xeral dos funcionarios do Estado, e mesmo en algúns casos se manteñen as prestacións por riba, como é no caso das incapacidades, e, polo tanto, o grupo, de forma clara e rotunda, está de acordo con estas medidas que son, como se dixo, de carácter temporal.